O fermoso mosteiro de Oia, un antigo cenobio cisterciense fundado á beira do mar no século XII e habitado por monxes durante 7 séculos, foi, desde 1937, un campo de concentración. Nun espazo con capacidade para 250 persoas, chegaron a morearse máis de 4.500 homes. En febreiro de 1939 había xa 1.400 presos rexistrados neste cárcere da provincia de Pontevedra. Pero nunha semana multiplicáronse por 3, coa chegada a Baiona os días 20 e 23 de febreiro de 2 barcos con 3.000 presos, procedentes case todos da fronte de Cataluña. E aí quedaron, sen espazo, sen comida. Nas paredes deixaron o que lles quedaba, nomes, datas, calendarios riscados para non perder a cabeza, debuxos de mulleres, de comida e de guerra. Todo aínda visible hoxe en día. Comían só castañas, tanta fame tiñan que cando os levaban á praia para asealos, comían as algas. 20 das 24 mortes rexistradas dentro do mosteiro aqueles anos foron por fame. Centos de homes morreron fusilados no veciño campo de concentración de Camposancos. Había piollos, chinches, enfermidade, preferían dormir ao relento, no claustro, antes que nas celas onde se apertaban por centos. Recibían a axuda das xentes do pobo, que lles levaban ás agochadas chocolate ou carochos de pan. Hoxe o mosteiro de Oia segue en pé e garda a memoria de milleiros de homes que vían o mar a través dos muros, lembralos e facerlle xustiza.